Vale, pois boas tardes a todos e a todas. Gracias por compartir con nos esta tarde de literatura, de libros. Sempre é un placer falar de libros, e máis nunha librería, non? Porque os que nos achegamos a estes espacios sempre somos amantes de viaxar polas páxinas e polas historias. É un placer máis, sobre todo cando vamos a falar dun libro que foi premiado co Torrente Ballester de Lingua Galega no ano 2023 e que acaba de sair ao prelo hai uns meses, hai moi pouquiño. Sí, queda longe o 2023, pero o libro non hai tanto tempo. Non hai tanto. Vou intentar explicarvos un pouco porque estou aquí para que vos quede claro. Eu, posiblemente, supoño que logo César vos explicará, fui unha das primeiras persoas que leu esta novela. Foi por circunstancias, porque eu formo parte da comisión lectora do Premio Torrente Ballester, que somos un grupo de persoas que nos encargamos de ler todas as obras que mandan a xente a concurso para filtralas po xurado, que finalmente é o que lee os nosos informes, lee as obras máis valoradas e a que decide cal é a gañadora, non? Nese ano 2023, a máis puntuada foi a de César. Eu recordo que ese 2023 eu formei parte da comisión lectora xa uns varios anos. Recordo que creo que lin 22 ou 23 libros nese inverno. No verán, foi no verán. Recordo que cando sempre sigo a ver quen foi o que gañou para ver tocoume a min ou non me tocou a min. Recordo que cando vin o libro que me acordaba perfectamente de cal era, non somente polo título, senón de cada pasaxe, e iso solamente pasa cando un libro che deixa pegada, non? Aquí supoño que habrá moitos lectores e sabedes do que falo, non? Que moitas veces les moitísimos libros e despois nin te acordas, pasan 6 meses e nin te acordas de que ia ese libro. Con este non vos vai a pasar iso, non? Isto vai ser unha conversa, como non podía ser de outra forma, sobre o libro, pero tamén sobre o proceso polo que César creou ese libro, porque creo que a nadie nos gustan os spoilers dos libros, o que vai a pasar, isto temos que averiguar cando o leamos, entón vai ser unha oportunidade para coñecer un pouco como se creou este libro tan peculiar, non? En todo caso, moito xa coñecedes o autor, porque creo que é un habitual desta librería, pero César é xornalista, como a min, de formación e de profesión tamén, pero bueno, fixo das letras a súa paixón e a súa profesión tamén, porque é editor. Entón, aparte deste libro, que é a súa última novela, polo menos publicada, non sei se ten algo por aí agochado, camiñou tamén pola literatura juvenil e por outras sendas, o sea que é un profesional da escritura. Entón vamos a empezar a preguntarlle por que este libro e por que xurdiu este libro. Bueno, boa tarde, permíteme que antes... Sí. Boa tarde, moitísimas grazas por estardes aquí. Moitísimas grazas a Cartabón por acollernos. Eu agora xa son habitual de Cartabón porque facemos unha sección para eu, aparte de ser editor, tamén levo unha revista literaria e digital que chama Biosbardia e facemos aquí todos os meses unha entrevista en profundidade a unha persoa relacionada coa literatura. Entón, pois, modestamente tomo Cartabón casi como a miña casa. Aparte de que, como podedes ver, hai moitísimos libros de Aira por aí colocados estratégicamente, moi ben colocados, entón, para min é un gusto que coiden tanto o libro de Aira e que coiden tanto o libro en galego. Xa feito este preámbulo, contéstoche. O do título ten dúas vertentes. Unha que é unha frase literal que aparece dentro da novela. Sí. Que eu, no momento que a escribín, non tiña claro que fose ser o título, pero sí que sabía que o título teña que ser un pouco diferente. Quería que tivese bastantes palabras, que fose un título longo, e que non fose o típico título que é artigo, sustantivo, adxetivo, non? Que sei, pois, a outra novela miña chamase A Gran Novela Galega. Quería que non fose así. E a verdade é que as palabras esdrúxulas sempre lle dan moito aire aos títulos, non? Quedan así como a nivel rítmico son moi potentes, teñen moita musicalidade. Entonces, cando apareceu iso de Sábeme a Salamántica o ceo da boca, pensei que era unha oportunidade de crear un trabalínguas ou crear un título para a novela. Sobre todo porque non todas as novelas, cando se presentan un concurso, manteñen o título co que se presentan ao concurso. Hai novelas que se presentan con un título, claro, e que logo na edición se cambian, porque saberalo ben, porque es editor, neste caso non, polo que supoño que tamén estás contento de que non te cambiaran, non? Non, bueno, nese sentido Galaxia non pretendeu nunca cambiálo, nin eu creo que tampouco deixaría, non? Pero eu tiña claro iso, efectivamente, hai veces que se presentan as novelas cun lema, e despois, unha vez que se aplica, aparece o título co que vai sair, pero eu justamente porque sabía que unha vez que o lees, pois o mellor esqueces todas as palabras, pero sabes que ese é o título raro que levas a la mántiga. Entón eu sabía que iso dentro da competición
pois que me ia dar un plus. Entón, bueno, preferín, xa terei tempo, se non gaño o Torrente, pois noutros premios o mellor sí que cambialo, no? Que iso é unha práctica que tamén se fai. A veces presentaste co título, e despois, cando te presentas outros premios, para que non se saiba que é o mesmo que se presentou outros premios, pois sí que se cambian os lemas. Pero como nesta verdade, pois foi chegar a encher, pois todo perfecto. Xa tiñas experiencia escribindo, por que este libro en este momento? Como foi? Pois a idea xorde porque eu lín un libriño de viaxes dun portugués que se chama Fiallo de Almeida, que el veu a Vigo xustamente no ano 1905. A min gustan bastante os libros de viaxeiros antigos que veñen a Galicia. Non chego ao punto, hai un editor en Cangas que chama Moisés Barcia que ten unha colección inteira creo que ten, aparte busca que sexan primeiras edicións, ten creo que 20 ou 30. Eu non chego a ese punto de coleccionista, pero sí que me gusta, parecenme unhas lecturas moi agradables para coñecer o noso pasado. E a verdade, cando eu estaba lendo o que el contaba de chegar a Vigo, pois a min como que me apetecía ficcionar un pouquiño esa historia, non? E de feito, a partir de aí, bueno, o protagonista é un periodista portugués, inda que neste caso ten raíces galegas, pero un periodista portugués que ven de Lisboa, igual que Fiallo de Almeida, coincide o mesmo ano, coinciden as mesmas datas nas que está Fiallo de Almeida, entón por aí foi onde empezou a historia. Claro, naquel momento non sabía nin de que xénero ia ser, nin de que ia, bueno, ter todas as peripecias que ten, pero sí que iso foi como o xermolo. Despois, unha vez que xa me metí nesa atmosfera, xa empezas a investigar máis, xa empezas a relacionar con outras lecturas que fas, entón encontras que era como un magma moi interesante para iso que despois me apeteceu facer, que era unha novela de misterio, con punto cómico, un homenaxe aos libros que a mí me gustaban, etc. Entón, o primer momento, digamos, que o que querías facer era digamos, unha novela de viaxes. Foi a... Sí, sobre todo reencontrarme, no? Iso cando viaxas, efectivamente, viaxas no espazo, pero tamén no tempo. Claro, eu son de Vigo, criei-me en Vigo, coñezo Vigo máis ou menos ben, pero cando viaxas o pasado da cidade, daste conta de que non a coñeces. É como unha aventura distinta, non? Entón, justamente ese libro de Fiallo de Almeida, o que me presentaba era unha cidade, pois eu que sei, no Berbés había praia, por exemplo, non? Entón, claro, estás como descubrindo a nova cidade. Unha cidade que era moi pequeniña, de feito esta zona, bueno, pues seguramente pasaba por aí igualmente a Rúa Urzaiz, pero o resto era campo. De feito, ainda antes comentaba a unha persoa que aquí ao lado hai un pazo, que como leches a novela sabes do que che falo, que está aquí ao lado. É dicir, agora mesmo hai unha rotonda aí, a rotonda dos Choróns. Aí en tempos había un pazo que era famoso porque foi onde morreu Concepción Arenal. É dicir, que todo iso ao redor era a quinta que tiña un pazo, non? Entón ese tipo de viaxe no tempo sí que me apetecía, non? Porque ao final tamén descubrí moitas cousas de Vigo no traballo de investigación. Non, está claro que esta é unha novela moi documentada, porque quizás é unha das partes que a mí máis me gustou, porque non son de Vigo, pero coñezo de vir de compras e pouco máis, non? Foi unha viaxe ao Vigo do século, finais do século XIX, principios do XX, sobre todo do Vigo obreiro, das loitas entre a sindical e a patronal, que me pareceu, a verdad, xenial. Como investigache sobre iso na prensa da época? Como... Sí, a verdade é que é unha época relativamente doada de investigar. Home, aquí está Manuel Veiga que fixo a súa tese doutoral sobre o Faro de Vigo naquela época. Eu lín o libro del, por suposto, e despois, agora coa galiciana, é relativamente doado ler libros da época. Perdón, ler xornais da época. Entón, simplemente lendo os periódicos deses días nos que pasaba, como eu tiña claro os días nos que pasaba a novela, tiña moi fácil, porque nos periódicos venche desde o tempo atmosférico que había ata efectivamente a folga que había, é dicir, todos os datos prácticamente que aparecen na novela, menos os datos esotéricos, por suposto, claro. Pero os datos de folgas, de se chovía, se facía sol, hai un momento que ven un expresidente argentino que visita Vigo, todo iso é real, pero é real porque aparece nos periódicos, entón era relativamente doado. O que intentei foi xogar con eses acontecementos reais para meterlle esa ficción polo medio, no? Que era o que realmente a mí me apetecía. É dicir, eu cando ven o presidente da Argentina non me interesa contar o do presidente da Argentina, senón que iso vai dar pé a que dentro da peripecia pois haxe un xiro de guión, non? Dese xiro de guión che ia a preguntar, porque unha das cousas que a mí máis me gustou na novela cando a lín, e supoño que os que vos animedes a facelo tamén, é que parece unha cousa, pero logo é outra. Non, parece que ten un toque cómico e claro, é unha personaxe coa que eu me sentí un pouco identificada tamén, non? Por iso de que é xornalista, que lle gusta investigar, pero despois hai un xiro que non vamos a desvelar porque senón desmonto vos a novela e non é plan, queremos que a leades, que é todo o contrario. Eu non sei se iso é feito a mantenta, se ti inicialmente pretendías iso xa ou se a medida que te meteches na escritura iso xurdiu como unha idea. Eu tiña claro que quería que fose unha novela de misterio, onde, como era unha época onde o ocultismo e a teosofía, todas esas cousas un pouco esotéricas estaban como moi de moda, quería que iso estuvese presente. Pero sí que quería que fose unha novela de misterio clásica no sentido de que houvese unha trama que ao final se resolve.
Entón, claro, as tramas que ao final se resolven den que haber algún tipo de criminalidade, etc., no? Que é o que hai na novela. Entón eu tiño máis ou menos claro iso. Pero sí que é certo que o que busquei foi que parecese unha cousa que fose outra, sí que me interesaba. Pero eu empecé a escribir antes de saber exactamente como ia desenvolverse. É dicir, eu unha vez que iba escribindo, entón dame conta, bueno, que aquí o interesante é isto ou outro, non? Ou isto está moi ben, pero realmente o que quero é contar isto outro tamén. O que pasa que eu, como son editor, teño que ler bastantes novelas e algunhas delas son misterios clásicos que se siguen escribindo hoxe e realmente son os que máis se venden. É dicir, seguro que Gonzalo e Maribel podemos dicir que o que máis se vende é novela negra ou novela detectivesca é a que máis se lee, tanto en castelán como en galego. Non quería facer unha que fose o uso, é dicir, quería que houvese un pouquiño de trampa, non? É dicir, que houvese un pouquiño de que o que entra nesa novela que lle fose un pouco máis imprevisible. Entón ese xiro efectivamente era o que me permitía iso, non? Que a xente pensaba que ia estar vendo unha novela de fantasmas e ao final non é unha novela de fantasmas. Ou sí. Ou sí, ou sí. Pero sí impacta porque, a pesar de ser finais do século XIX, sí que é unha temática, eso para animarmos a que a leades, non? Para darvos un pouco de que é actual. Moi actual e mundana. Eu penso que sí, e a xente que a lee o que me reflicte, non? É certo que eu tampouco me poño a escribir con ánimo de... É dicir, eu nunca escribín nada con ánimo sociolóxico, non? Bueno, a ver, a anterior novela, que era a Gran Novela Galega, sí que había certo interese porque era unha crítica sarcástica do sistema literario galego. Pero esta sí que non, é dicir, esta era polo placer de escribir e de contar unha historia. Pero ao final, cando falas de seres humanos e de vidas humanas, ao final, claro, falas do que tamén estás vendo, non? Por desgrazo, por sorte, as injustizas e os desmans son os mesmos desde hai 1000 anos. É dicir, cando a min gusta moito a historia e cando analizas os períodos históricos, ves que as paixóns humanas individuais e colectivas máis ou menos sempre son as mesmas. Entón, nese sentido, penso que todas as obras acaban falando do noso tempo. Primeiro, porque estamos no noso tempo, é imposible, un escritor escribe do que vive, e despois porque, afortunado ou desafortunadamente, son cousas que se manteñen no tempo. Van cambiando a súa cara, van cambiando a súa dimensión segundo evoluciona a sociedade, pero ao final acaba dando a cara dunha maneira ou doutra. Falabas do esoterismo, hai unha personaxe que é moi curiosa, que é a señora Dax, que é como unha especie de medium que ven chegada de máis alá do océano, que quere investigar. É unha personaxe moi curiosa. Non sei se te inspiraches en alguén, se leches sobre ese tema, porque o que falabas de que o ocultismo estaba moi de moda nesa época, non? Porque é unha personaxe moi curiosa, que é verdad que vai perdendo o protagonismo a medida que vai avanzando a novela, pero que ao principio ten un papel moi relevante. Claro, que ela vai perdendo o protagonismo forma parte dese truco, claro. Decir, ao principio ela hai unha parte que é máis de misterio e despois xa non tanto, non? Entón era necesario que ela fose perdendo un pouquiño de protagonismo. Eu baseeime principalmente nunha personaxe real que se chamaba Elena Blavatsky, que foi unha teósofa, que naquel momento era moi famosa. O que pasa que na época da novela xa estaba morta. Que, bueno, foi, por así decirlo, das que introduciu os iba a decir a mitoloxía, pero máis ben o sentido religioso de Oriente, non? Son todo o que hoxe hai de New Age, de budismo, tal e cual, a orixe remota ou primixenia é a través de Elena Blavatsky e dese círculo de teósofos que ela montou sobre todo en Inglaterra. Entón está baseada nela. O que pasa que despois deime conta de que había moitos parecidos e que incluso nese mundo había rivalidades. Entón o que fixen foi, é dicir, ricei o rizo e convertína ela nunha especie de rival dos teósofos, é dicir, inspireime nun personaxe que ao final é casi como o seu antagonista, non? E despois quixen ser libre no sentido de dicir, bueno, pois esta como é a personaxe que efectivamente pensa que estamos rodeados de fantasmas e que se colles unha baralla de tarot, pois convocas os mortos, pois con ela podo facer o que me dé a gana, non? Entón para min foi o personaxe máis divertido, claro. Claro, porque ver un toque de ficción e un toque de esoterismo tamén che permite ser máis libre, non? A hora de crear. Claro, e sobre todo, claro, a novela está moi dialogada. E a min o que máis me gustaba é que efectivamente ela ven de Nova Orleans e eu quería que falase como unha galega, sabes? Está acollido a súa lingua é popular absoluta, non? É dicir, bueno, pues que xa ninguén se leve a engano, é dicir, non vou finxir que ela vai falar. Hai un momento ao principio da novela que digo que pronuncio o R dunha maneira e o BV dunha tal, e pues, o resto o lector que invente, pero que son as frases que ademais a novela está contada en primeira persoa polo xornalista, bueno, pues que aparece o máis popular posible, é dicir, que sexa unha muller que parece que da aldea, non? Non sei se me quedou, pero ese é o que intentaban. O que está claro é que os nomes sí que non son galegos. Bueno, Ícaro, bueno, ahora Ícaro creo que hai algún. Señora Dax, Lafayette, Eónice, nomes moi, digamos, presuntuosos. É medido iso porque eses nomes e non nomes galegos da época, non sei. Eu quería que tivese todo un aire como de ficción. É dicir, que, aínda que haxa cousas que son reais e todo o que falamos, de que está documentada,
pero que a novela fose ficticia, é dicir, que todo se vise un pouco como de cartón pedra, non? Un pouco de novela. Aparte está, como esta é unha novela que eu intentei que fose homenaxe ás novelas de aventuras da época e as lecturas que eu lia de adolescente, iso estaba aí, é dicir, eu cando lía estas cousas de aventuras ou de misterios, dabaste conta de que era todo moi novelesco, non? Un pouco exagerado e un pouco mentireiro, non? Entón, o de meter os nomes estes raros pareceume que era o ideal, para que en calquera momento que se pensabas que estabas vindo algo real, aparece un tipo que se chama dunha maneira extraña Policronio e non, isto non é real, é dicir, isto non existe. De todos os xeitos, tamén che direi que aquí en Vigo, por exemplo, temos unha rúa que é Policarpo Sanz. É dicir, o nome de Policarpo tampouco non é moi común, non? En aquela época sí que se deu un proceso, é dicir, viñamos do... que a mí me gusta moito o nomástico, entón podo falar disto moito tempo. Viñamos dun proceso onde os nomes eran todos de santos, non? A partir do Concilio de Trento, do século XVII, algúns nomes tan raros como, que sei, Porfirio, Venancio, se estaban no santoral podían poñerse, pero a finais do século XIX xa empezan a poñerse nomes relacionados coa mitoloxía, relacionados incluso cos planetas. Por exemplo, en Vigo foi moi famosa Urania Mella, que era a filla de Ricardo Mella, chamase Urania, é dicir, que é un nome a medias mitolóxico, pero a medias tamén dun planeta. Desta novela, perfectamente, Urania, sí. O que pasa é que Urania ten unha historia moi interesante, porque foi unha vítima do golpe de Estado, pero o que che quero dicir é que había como un momento onde había como moita variedade de nomes, e incluso había nomes que eran nomes meliorativos, é dicir, que se lle puñan os nenos porque se pensaba que con ese nome iban, pois, ter unha vida mellor, ou que se era a época de poñerlle libertad aos nenos, ou liberto, ou que se... Na Segunda República creo que hasta se echaba algún hubo que democracia ou incluso república, seguro que Manolo sabe perfectamente desta cousa, non? Pero era unha época en que empezabas a escapar un pouquiño dese control absoluto da Igrexa sobre o santoral, e había certa liberalidade. Lóxicamente non o que aparece na novela, porque na novela hai nomes que directamente son inventados, é dicir, hai un personaxe que é un policía que se chama Giticiano, que está inspirado no rei Vitiza, é dicir, eu digo, collín Vitiza e dixo, pois de Vitiza a Gitiza e a la Gitizano. É dicir, eu inventei e tuve moita liberdade, pero pasaba moi ben con eses nomes así tan potentes. Creo que, tú dicíalo antes, non? É dicir, un escritor busca que as súas novelas non se esquezan. Se lle pos un nome a un personaxe así un pouco raro, é máis difícil que se chame Pedro ou se chame Xoan. Sí, está claro. É verdade que falabas antes de que tanto en galego como en castelán, eu supoño que pasará o mesmo en inglés e en outras linguas, que o thriller é o que máis gusta, tamén pasa nas películas, no mundo do cine, non? Cando eu formo parte da comisión lectora, é verdade que o 80% das novelas que se presentan son thriller. Thriller puro e duro, asasinato, desaparición, secuestro, resolución. Creo que tamén hai moita xente que vai ao fácil, non? A posibilidade de que cho editen xa. Este é distinto porque, polo menos eu, non coñezo moitas novelas de aventuras ou de viaxes en galego. Igual as hai moitísimas, eu non as coñezo, leo bastante, entón non coñezo. Igual eso foi tamén o que te diferenciou un pouco, porque é verdade que cando lees este libro, unha dos seus puntos positivos é que queres ir a eses sitios. A min animoume a ir a eses sitios porque non os coñezo, non? Algúns sí, outros non. Non sei se había esa intención tamén de facer unha pequena guía de viaxes. Non, o que pasa que como os personaxes ten moi claro de que andaban, sobre todo Madame Dax, que, bueno, non vamos contar a novela, pero ela non pode entrar en Galicia normalmente, telan que andar medio escapada. E quería ademais contar a vida das clases altas naquel momento, sí que me interesaba contar, pois, por exemplo, que aparecese Mondariz, que aparecese a zona de Bayona, é dicir, había determinados escenarios que tiñan que aparecer. Por suposto, quería que aparecese Vigo. Pero esos outros escenarios son un pouco dependentes dese circuito que les tiñan, non? É dicir, naquela época, a burguesía desta área, o mellor tiñan as industrias, pois, o mellor tiñan industrias conserveiras aquí en Vigo, pero eles tiñan as súas residencias en Bayona. É dicir, de feito, non é na época da novela, pero pouco despois ábrese un tranvía que conecta o Baixo Miño e o Valmiñor con Vigo, por iso, porque moita xente ali tiña a súa residencia e viñan a Vigo a traballar ou a comerciar ou o que fose, non? Entón, non había unha intención diso, pero sí que é certo, como é feita a novela, home, eu agradezo que alguén reparen que hai un roteiro, porque sí que hai un roteiro, claro, ¿no? Decir, eu creo eso me refería, que igual hai un roteiro por Vigo, non digo para ir a Mondariz igual, pero sí hai un roteiro. Pero tamén, ¿no? É dicir, Mondariz, Gondomar, Bayona, é dicir, sitios que, bueno, pues coa documentación, pues que sí que son escenarios que son interesantes, ¿no? É dicir, eu, por exemplo, en Gondomar, que está unha dos escenarios, a casa na que eu me inspirei está ali, é dicir, podese, home, visitar non porque é privada, pero podese ver por fora, ¿no? É dicir, que iso sí que... Pero, insisto, non era a miña intención primeira, non era en plan, poder unha novela que pase en tal, para que a xente depois pase por aquí, non. Pero, bueno, supoño que calquera novela se pasa máis alá da túa habitación, provoca iso, non? Pero, insisto, despois a posteriori sí que dixen, pois a verdad que sí que... Porque ten ese itinerario, claro.
a parte da novela tamén ten moitísimas referencias artísticas, que eu nun primer momento, pois, si as detectei, pero non as analicei tan profundamente. Cando a lín agora de novo, porque saleu publicada, si as percibindo de outra forma, non son unha entendida en arte, ni moitísimo menos, son moi profana niso, pero supoño que a xente que si é entendida, un pouquiño entendida, ves a segunda capa, que eu supoño que tamén pretendías, non? A min gustame moito as novelas que teñan varios niveis. É dicir, iso xa vese moitas novelas que son populares e que teñen, eu que sei, o Nome da Rosa. Ti podes ler o Nome da Rosa como unha novela de detectives e depois nunha segunda lectura, eu falo por mí mesmo, porque o Nome da Rosa o lino con 18 anos, hai unha parte que se fala de filosofía medieval e eu recordo que asaltara naquel momento, eu estaba dixo, que pesadez, non sei que. Entón eu quería saber que matara aos monxes, non? E despois, cando tiven a fortuna de editar, que está aí, de editar esa novela en galego, aí que tiven que lela e relela, aí deime conta das maravillas que ten esa novela, máis alá da propia trama. Entón, como esta novela, eu sí que tiña claro que quería que houvese esa trama, é dicir, que alguén puidese lela intentando resolver o misterio, despois quería atribuirlle, dentro da miña modestia, os detalles para, bueno, pues, eses novos niveis, non? Home, se ti os detectaches, pois perfecto, porque iso é que funciona, é dicir, se xa máis xente que os detecte, perfecto. Hai cousas incluso que son chistes privados, é dicir, que non creo que os pille nadie, son cousas miñas que están aí, nin os editores se deron conta. Pero sí que vou deixando como miguiñas de pan, porque ao final, para min a literatura, se hoxe pode aportar algo, é iso, é dicir, as historias están todas contadas desde hai moito tempo. Ao final, hai, que sei, 20 argumentos posibles, 12, non hai moitos máis. Algún máis. Bueno, eu creo que ao final se vas sacando a forma de contar. Exactamente, se vas deixando no esqueleto, ao final, sabes, está todo na poética de Aristóteles. Pero sí que o escritor neste caso pode dotalas de estilo, dunha maneira de contar as cousas, e despois de ir deixando como eses diferentes niveis, que cada un despois vai encontrar. Incluso, oxalá alguén quixera reler a novela. Cando relés, sempre vas a encontrar cousas novas. Entón, o que propoño yo que quero, claro. Que non, ti non digas, esta novela xa lín, deixo a rinconada porque non me vai dar nada máis, porque o único que me daba era esta trama. Sinón que aspiro, igual que me pasou a min, insisto, con toda a modestia do mundo, con Humberto Eco, que alguén anos despois vai a esa novela e diga, pois, ahora xa sei o misterio, xa sei como é, pero ahora voume parar nestes detalliños que foi deixando o autor. Falemos da lingua que usas, porque é unha lingua elaborada, é un galego que xa non é proceso de edición, porque eu lin antes de que fora a edición, entón xa ven de ti. Pero está igual. Exactamente. Supoño que perseguías tamén un pouco eso, non? Revalorizar o que o galego e non simplemente usar un galego da rúa. A ver, é un galego da rúa. Un galego da rúa, sí. Claro, pero... que esa é a cuestión. Hai xente que incluso xente que gabou a novela dicindo que... Que fácil de ler, non vos asustedes. No, eu creo que é fácil, o que pasa que sí que é certo que hai un léxico cuidado, e sobre todo que eu quixen reivindicar o galego que eu mamei. É dicir, hoxe estaban meus pais aquí, e meus pais teñen unha riqueza léxica que non está nas novelas habituais. É dicir, hai cantidad de palabras que eles usan, que eles ni son conscientes de que as usan, incluso pensan que falan peor galego que min ou que moita xente que sai na televisión. Pero claro, que eu quedo alucinado, porque depois atopoas noutras referencias, sabes? É dicir, eu sempre, en galego hai un dicionario que é o mellor de todos, que é o Estraviz. Bueno, pois eu xogo co Estraviz, en plan, bueno, esta palabra que dice miña nai, a ver se aparece no Estraviz. E sempre aparece, curioso. Casi sempre aparece, pero en todo caso, a que ten o valor é miña nai, non o Estraviz. Sí, claro, quero dicir, ela é a que mantivo ese facho. Porque o galego leva moitos séculos, bueno, pois evolucionando e cambiando, e hai moitas cousas que se van deixando de lado, entón que aínda cheguemos hoxe con ese potencial, a mí é algo que quero deixar, bueno, pois modestamente, xa que vou deixar un libro, mellor ese libro pois non me sobrevive cando dentro de 20 anos ninguén se lembra del. Pero determinadas palabras, non sei se a primeira vez que aparecen, pero é posible que sí. Entón eu quería que estivesen aí. Entón esa é unha reivindicación, xa digo, dun galego da rúa, non só da miña familia, senón que, bueno, pois a miña vida foi me levando por outros lugares e fun escoitando cousas noutras comarcas que non son a miña, non? E tamén intentei que estivesen aí. Lóxicamente intentas que estean pois no sitio propio, é dicir, que corresponda, non metelas con calzador, nin ir buscar un sinónimo. Eu intentei que fose o máis natural posible, non? Pero sí que cuidando esa riqueza, que é unha riqueza que, insisto, ben administrada, sin ánimo de asoballar o lector, que a veces pasa iso tamén, eu creo que é necesario, porque senón ao final pasa o que me dicía Benito Iglesias, un escritor, dicía, colles os libros e parecen todos escritos polo mismo corrector de edicións xerais. Entón, claro, iso para min é unha pena, non? Entón, bueno, pois ao final un escritor a ferramenta que ten a linguaxe. Insisto, hai que saber administrala, porque ao final o que tes é que contar unha historia, tes que comunicar. Pero sí que hai que reivindicar ese léxico.
Neste caso concreto, hai outro punto tamén, que o personaxe, como é portugués, a min favoreceme que eu meta Claro, pois, algunhas pues, palabras, sí, ¿no? eso é Hai verdade. un dos protagonistas tamén é brasileiro, eu, bueno, por razóns familiares teño certa vínculo con Brasil, onde tamén había palabras que me apetecía meter que son, lóxicamente, lusismos ou brasileirismos, pero, bueno, eso forma parte do artificio, ¿no? Pero a base é unha, xa che digo, é un galego que eu levo escoitado toda a miña vida. No, porque é verdade que agora estamos moi contaminados os galegofalantes, estamos moi contaminados tamén co castelán e por eso ese tipo de léxico non é tan común de Claro, e despois a veces escoitas escritoras ou escritores que se queixan de, no, que claro, si non poño follar nun libro en galego que non me van a entender. E digo, home, a palabra follar como palabra en castelán é popular desde hai 40 anos no máximo. É dicir, que tampouco unha palabra como que me digas que está completamente consagrada. Que ocorre? Que é certo que, desgraciadamente, o mellor, hai escritores que non no seu ámbito non oen o galego. No, claro. E non teñen, pois, iso, non escoitan a linguaxe sexual é das que antes desaparece, porque é que se usa na intimidade. Claro, a xente non está na rúa falando da linguaxe sexual, pero o vocabulario sexual galego xenuíno é amplísimo. É dicir, non tes necesidade de coller un madrileñismo que se fixo famoso en 40 anos, non? E menos reivindicalo e dicir que se non poño isto non me van a entender nun libro. Pese que é unha novela bastante longa, bueno, ten bastantes páxinas, Sí. é frenética. Supoño que consigues cos diálogos, que eu creo que ti quererías facer diálogo, non? Mais alá de que sea unha primeira persoa, que é o que conta a historia Ícaro. Esa sensación de búsqueda, perseguíala con iso, imagínome, non? Claro, a ver, eu non contaba que fose tan longa. Non é por ánimo de amargarlle a vida a ninguén, nin de crear un problema ecolóxico de sobreproducción de papel. O que pasa é que efectivamente a novela pues, pedíame máis páxinas. E é certo que o diálogo ocupa moitas páxinas, o propio diálogo en sí, e o escribilo vas moito máis rápido. Entón sí que foi como un motor. E eu no momento que tiña claros os personaxes, nesta novela hai bastantes personaxes, pero os que son centrais ao final son 4 ou 5, gustaba velos falar, é dicir, pasaba ben cando falaban, entón por iso a novela está tan dialogada. Sí, realmente o motor é por iso. Eu creo que é tan longa por causa diso, claro, porque ao final fala moito. Sí. O protagonista, bueno, o gran protagonista e moitos protagonistas é Ícaro, que é un xornalista lisboeta, tendelo na capa do libro, non estou adiantando nada. Ti eres xornalista de profesión e de formación, supoño que de vocación tamén. Sí. Hai algo de ti en Ícaro, imagínome que sí, porque todos deixan unha pegada. Algo hai. O que pasa que as súas circunstancias son moi distintas das miñas. Sí. Ele é orfo, coitado, está en neto do dono dun periódico en Lisboa que non lle fai nin caso, ten que criarse cun tío, é dicir, ao final poñeno de manzanillo desta Madame Dax para que vaya a Galicia, aquí pasanlle de todo, é dicir, eu teño un amigo que leu a novela e dixo, Dios mío, que lle pasa de todo, é dicir, doi o estómago, meteno na cárcel, é dicir, pasanlle moitas desgracias, a mí afortunadamente non. Eu sempre digo que hai un pouquiño de min en cada personaxe. É dicir, eu creo que en Madame Dax tamén hai bastante de mí. Sí, sí. Entre que sexa unha bella de 70 anos, eu creo que algunhas cousas somos bastante parecidos. E como foi o feedback estas primeiras semanas da xente que leu o libro, que se chegou a ti, que che preguntou? A ver, de momento, tiven dous tipos de feedback. Un é o dos amigos, é dicir, xente que primeiro díxome, todo o mundo me dixo, estou empezando o libro, e eu aí como que trago saliva, digo, bueno, está me gustando moito, vou na páxina 100, claro, na páxina 100, entón se falta moito. Entón, algúns deses non volveron dar noticia, non sei se o acabaron, non lle gustou, e depois houve outros que acabaron e dixeronme que lles gustase, pero claro, son amigos, ao final, dos amigos, pues, está ben, pero non te podes fiar a nivel crítico. E despois houve xa 2 críticas que saíron, as dúas son bastante crípticas, entón, a verdade é que non, especialmente unha que saiu no Faro, pois non che podo dicir realmente, non sei moi ben o que me quixo dicir o crítico, pero bueno, está ben, e está ben que falen dun, aínda que sea crítico, e eses son os dous de momento, ainda me falta o lector que descoñecido, que xa me pasou coa gran novela galega, que é o que máis agradezo, é dicir, a xente que non te coñece de nada, que pasa un tempo contigo, e que depois ainda ten ganas de ir onde a ti a comentalo, non? Para min iso é o máis bonito de escribir unha novela, porque para min é o máis difícil, claro. Ou xente que chega a unha librería, que ve o libro e que di, este título suxíreme algo, vou no levar para tamén, ler, por suposto, non? Claro, por suposto. Pero por exemplo, eu cando te coñecín a ti no Culturgal, claro, para min foi a primeira persoa real, é dicir, unha persoa descoñecida completamente, que cando leo o libro, ademais, ti no teu caso nin sabías de quen era a novela. No. Entón, claro, que conectases co libro, claro, iso, para min a escribir, iso é o máis complicado,
o único que podemos aspirar, é dicir, que escribas un libro que alguén que non te coñece de nada decida pasar, bueno, no teu caso non foi decisión propia, ti es profesional disto, pero en calquera caso, bueno, polo que dixeches, saíches satisfeita, non te aburriches demasiado, así que perfecto. De feito, quedei con ganas de máis, porque eu creo que, xa comentábamos no Culturgal, cando falamos disto, de que algunha das personaxes merecía un spin-off. Igual non Ícaro, porque é un cúmulo de desgracias o que lle pasou ao home, tamén volver a falar das súas desgracias, pero sí que hai personaxes como Lafayette, da que eu me quedei con ganas de seguir un pouco máis as súas aventuras. Non sei se hai esa posibilidade. A ver, se o libro, claro, se fosen como eses libros que venden moitísimo, que crean sagas e tal, a mellor sí, non sei. Eu teño 48 anos, vou facer dentro de 2 semanas, xa tampouco teño todos os anos do mundo para escribir. Hai outras historias que me apetece escribir antes de volver a este universo, pero sí que é certo que, a mes, ese personaxe xustamente de Lafayette é un personaxe moi atractivo, porque é un varón brasileiro que ten máis ou menos a mesma idade de que Ícaro, pero tamén alá no Brasil queren no matar, bueno, pues, ten unha historia que o mellor sí que podía dar para unha segunda parte, bueno, non sei, de momento, de feito outro día barrenei máis na segunda parte da outra, da gran novela galega, porque, bueno, non vou contar por qué, pero había aí unha cousa que dixe, ui, isto merecía unha segunda parte da gran novela galega, ¿no? Pero de momento hai outras historias que me apetece contar. A vida despois non sei. Claro, porque nunca se sabe, non? Igual que no momento que te xurdiu a raíz de ler esas lecturas, de escribir esta novela, igual noutro momento hai un clic e de repente sí que te animas a... Sí, a ver, esta novela o bo que ten é que xa ten uns personaxes moi ben construídos, que refírome ben construídos, para min, quero dicir que xa os teño moi construídos, non teño que pensalos de novo. E despois que, claro, ese xénero das aventuras e tal, home, sempre é divertido de escribir. É dicir, non en plan, teño que escribir unha novela filosófica de 1000 páxinas. Claro, aí xa é máis complicado pensalo. Esta novela, pois, ao final, eu divertime moito escribindo. Entón, non me parecería mal volver a meter neste universo. Pero tamén, bueno, pois, apetéceme, de momento, pasear por outros. En algún momento, quen sabe, volvemos coincidir. Como isto é cuestión de ectoplasmas e tal, pois, igual noutra dimensión encontrámonos. En canto tempo se escribeu esta novela? Un ano máis ou menos. Coa documentación e con todo? Sí. Sí, porque hai outras veces que o que fago, primeiro documentome e despois escribo. Pero neste caso, segundo me pedía o argumento, ia a buscar a documentación. Entón, eu fixena prácticamente non era de escribir todos os días, pero mellor cada fin de semana, cada dúas de fines de semana, conseguía facer xornada completa. E aí entón escribía o que é o texto e a veces, pois, en algún momento, que sei, pois, se tiña que saber como era o hotel de Mondariz nesa época, pois, conseguías a documentación, líalo e xa o escribías. Entón, si, máis ou menos entre unha cousa e outra foi un ano. Pois, un ano para escribir esta novela parece moi poquísimo tempo, porque claro, son moitas páxinas, os personaxes, o que decías ti, están moi ben construídos, e quizás é a potencialidade da novela. A min hai dúas cosas que me gustaron moito da novela, e xa remato a miña conversa, a miña mini entrevista, que son a gran temática que se trata ao final, que non vos quero desvelar, pero realmente impacta o xiro que dá a novela hacia as últimas páxinas, e as personaxes son bestiais. As cousas como son, están moi ben tratadas, moi ben tratadas. Por iso eu quedome con ganas de que Lafayette teña a súa propia novela. Deixo aí para ver se me fai caso. Non sei se alguén quere preguntar algo respecto ao libro. Ou comentar ti algo a maiores. Non, eu creo que todo o que tiña que dicir xa o dixen gracias a ti, é dicir, foi un momento moi agradable. E o único, se vos queredes preguntar algo ou dar algunha queixa. Non sei se alguén leu a novela xa aquí. Eu empecé. Pouco a pouco. Tú eres deses que nunca máis terei noticia. Hai que empezar por algo, non? Home, sí, claro. Bueno, pues intentaremos. A ver si la entendemos o no. Hombre, yo pienso que sí. Este es de Cáceres, entonces. Pero yo lo entiendo, o sea, yo gallego lo entiendo todo. Pero a lo mejor hay palabras ahí un poco difícil, ¿sabes? Sí, Pili, son normal, son difíciles, Ayer, claro. llevo 48 años aquí, pero bueno, como que el Ya gallego... tienes que falar galego. No Bueno, falo, ya 8 anos. me tendré que ir a la aldea para falar galego, porque lo que aquí en Vigo... No, en Vigo son... Mira, si vas a Orense, En Vigo... alucinas como falan galego. Pouco. E aquí en Vigo todo castellano, todo castellano. Todo, sí. Moi ben, vale, pois outro día facemos unha conversa de normalización lingüística. Bueno, pois nada máis. Sí. Moitas grazas por virdes e ata a próxima. E le dio o libro.